O peche cautelar da campaña da sardiña non colleu por sorpresa ao sector que, dada a escasa cota existente, xa calculaba que isto ia acontecer. O peche cautelar da sardiña enfada aos mariñeiros do cerco que ven como no forte da campaña teñen que volver a pechar. A Dirección Xeral de Ordenación Pesqueira ordeaba o 2 de setembro pechar a pesquería de maneira cautelar para facer o reconto do consumo. Esta situación xa se agardaba no cerco, pero segue a disgustar. Peche que é o normal porque agora estábase vendendo bastante ben a sardiña, estábase vendendo a 1,50 €, hai días a 2 €, pero bueno, nós tamén isto xa o esperábamos, sabíamos que o plan este que se fixo da sardiña que era un plan moi restrictivo, moito, e bueno, contábanos dun día para outro que se rara. Esperemos que para o ano non peche como piden os biólogos, porque un pouco estáse recuperando. A sardiña non é que vai ao ritmo que nos gustaría, pero a xente tamén ten que vivir. Por exemplo, a nosa terra sin sardiñas no verán, pois non sería Galicia, entonces non ten moito sentido. Que vai a tardar un pouco máis anos en recuperar, claro que vai a tardar, pero é mellor que tarde 5 ou 6 anos en recuperar e que se vai vivindo algo, que se peche, porque se peche de que se vive. O goberno noso non está para pagar para os biológicos, a xente ten que comer todos os días. Se tuvéranos un goberno que efectivamente dixera, bueno, pois vais a pechar 2 anos, pero isto que ganaban ca sardiña, pois vais a dar á xente para que vive. O cerco non fai costeras fuertes para poder en 3 meses ganar para vivir todo o ano. O cerco é un arte que sí move moito diñeiro, pero vive ao día. Ten que pescar todos os días durante todo o ano para que a xente quita tamén un sueldo pois de 1.500 €, que máis tampouco non quita, que non é... bueno, nós o que estamos pedindo á administración é que eso, que en vez de recuperar en 2 ou 3 anos, pois que se hai que recuperarlo en 5 ou 6, pois recuperarás o caladero en 5 ou 6. Dende a Asociación Cerqueiros Galegos sacan á luz algunhas supostas prácticas irregulares que se poderían estar a facer por parte de algúns armadores. Segundo denuncian, hai embarcacións que descargan sardiña anotando outras especies, o que provocaría que os biólogos non poidan comprobar o estado real da pesquería e isto leve a reducións drásticas nas cotas de pesca. O peche da sardiña, pois estamos todos disgustados, como vamos a estar? Porque peixes hai, pero non podemos pescalos porque se acabou a cuota. Pero unha parte da culpa de que todo isto se acabe tan rápido e que non nos dean máis peixes é que nós somos uns piratas, porque estamos botando sardiñas en terra e non estamos apuntándoas como sardiñas, como tal, estamos apuntando como cabalón. E os biólogos din que non hai peixes no mar, porque se nós para a terra non traemos sardiñas, que traemos outras especies, se as quixéramos terminar antes, eles danos un plazo para terminalas, máis ou menos, non? Que foi agora así. Pero é que nós, da forma que se trouxeron para a terra, se se apuntaran como sardiñas, aí nós podíamos demostrar que hai máis sardiñas no mar da que os biólogos din. Pero desta maneira non somos capaces. Uns polos outros, é un atraer e apuntar de outra especie, e outro traer e apuntar de outra especie, e así non vamos a lograr. E o único que vamos a lograr con estas medidas que nós estamos tomando é que poida Europa chegar a pecharnos o caladero. Dende a Cerga afirman que as continuas inspeccións ás que se ven sometidos dende a flota nos portos galegos non permite estas prácticas denunciadas por cerqueiros galegos. Bueno, para que se fora así, entonces se seguiría aberta. Se non se apuntara o peixe que se pesca, entonces a pescaría seguiría aberta, porque se ninguén apunta, teríanos a cota. Os barcos, eu creo que todo o mundo apunta todo o que trae. Ou iso é o que eu vexo de momento, eu non vexo que se estea nin notando despois que a inspección que temos, nadie bota un peixe por fora. O que pasa que a cota é o que é, e a cota agotouse. No que todos están de acordo en que a situación da flota do cerco é cada vez máis complicada. A captura da sardiña supoñía ata un 40% dos ingresos semanais para a flota en esta época. Agora tratan de compensar as perdas pescando xurelo ou cabalón, máis escasea na zona. Pois para o cerco se está afrontando moi mal, porque xurelos hai moi poucos. Este ano que nos deron máis xurelos, temos moitos xurelos para poder pescar, porque fixamos un intercambio con Portugal e nos deron máis cuota. Este ano que temos xurelos non nos hai na costa, hai pouco xurelo na costa, sin embargo os biólogos din ao revés, que hai moito xurelo, e non o vemos.
porque a sardiña, se non hai xurelos indo por riba, como que estou dicindo, a sardiña está sacando un 30 ou un 40%, o outro sácase da rincha, a outra parte sacas das anchoas, cando vas ás anchoas, todo suma. Se agora en este momento anchoas non temos, faltanos medio ano, anchoas non temos, rinchas non temos, porque non as hai, que algúns ainda temos, deixamos unha parte da cuota para as que puderan vivir mezcladas cos xurelos, e resulta que non as hai tampouco, porque non hai xurelos na costa, e non nos quedan, sardiñas non podemos pescar, non nos quedan máis que os xurelos. Se non hai máis que xurelos nas pedras de fora, cando atracan, isto vámoslo pasar, a este ritmo vámoslo pasar fatal. Con esta situación, dende cerqueiros galegos agardan que poidan sentarse todos a dialogar e arranxar as súas diferencias polo ben da flota. Por o ano, entre todos, podamos xuntarnos. Isto hai no que levar de outra maneira, a flota está moi dividida, aquí na máis que está tratando de subsistir o que máis poda, o que máis pesque, agora fixeronse barcos máis grandes, cando as cuotas son reducidas, non? Estánse facendo barcos máis grandes, é para que? Para fastidiar aos mesmos compañeiros. Cando che ven un lance de peixe fuerte, antes collías e repartílo entre varios, agora colles e mételo para ti, e botolo en terra sin apuntar. Iso é o que se está facendo. Estás esquilmando o mar e as autoridades non se dan de conta. Iso é o que estamos facendo. E por riba, se trouxeran peixes e se apuntaran, podíamos lograr máis cuotas de todas as especies que xo dixo. Pero así vamos moi mal, querendo engañar o goberno e querendo nos engañar nós mesmos e querendo fastidiar aos mesmos compañeiros, porque os que pescan pouco xa non teñen opcións a defenderse moito, pois isto así non é o camiño da pesca. Así que hai que facer aí unha reunión no Consello Galego de Pesca e tratar de clarificar un pouco todo isto. Para a Cerga, a poboación de sardiña comeza unha recuperación que agarda que os biólogos poidan constatar e no prazo de 4 ou 5 anos poder volver a pescar sen tanta restricción. O próximo ano a cota, se chegamos a convencer aos políticos, que espero que sí, de que non se peche o caladero, a cota vai ser máis ou menos igual. Témolo claro que vai ser igual. Que problema temos que a pesquería? A pesquería tamén tarda un pouquinho en recuperarse a sardiña porque temos moita mortaldade xouba. E os científicos de momento non son capaces de decir por que temos. A mostra témola que nas rías sempre tiñan xouba, todos os anos, sin embargo, agora vese moi pouquinha xouba. Vese unha pouca na ría daquel, de Rianxo, que é a que collen daquel, unha pouca na de Vigo e un pouco na de Sada. Sin embargo, aquí na ría de Muros non se ve xouba ninguna. Entón, aí é que temos máis mortaldade por xouba, por mortaldade xouba, do que temos de pescar os barcos. Esperemos que se recupera pouco a pouco. Recuperar vais a recuperar. O peche da pesquería da sardiña tamén afecta a flota do Seito, que dende o luns xa non poden descargar esta especie.